Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canal Rías Baixas. Analizaremos a situación política, económica e de futuro de dous concellos importantes, pequenos, un máis pequeno que o outro, en torno aos 3.000 e pico de habitantes, que é o Concello de Barro, co seu primeiro teniente alcalde e portavoz do Partido Socialista, José San Martín. Estaremos tamén analizando o Concello de Vilanova de Arousa dende o punto de vista da portavoz do Bloque Nacionalista Galego, Carmela Alfonso. E abrimos este turno de análisis de datos, de tráficos e da importancia social, económica e laboral que supón o Porto de Vilagarcía para toda a ría e para toda Galicia, co seu presidente, co-presidente da Autoridade Portuaria de Vilagarcía, José Manuel Cores Tourís. Moi boa noite, benvido, como estamos? Facemos balance, estamos empezando o 25, hai que facer o balance o 24. Como foi este ano para o... Ben, pues foi outro ano, levamos varios anos históricos, digamos, decirse que fai 6 ou 7 anos estábamos en 900.000 toneladas, agora estamos no entorno de 1,5 millón, e eu creo que, bueno, conseguimos estabilizarnos aí en ese entorno, e este ano, pois, baixamos algo no que son os residuos sólidos, 130.000 toneladas, pero aumentamos en contenedores, aumentamos en novas líneas, temos unha línea nova que fai Vilagarcía-Rotterdam, Canadá-Cuba, cada 15 días de contenedores, que, bueno, é algo novedoso, e algún proxecto máis temos en marcha para este ano 25, por lo tanto, estamos en ese entorno de 1,5 millón de toneladas, porque hai 80.000 toneladas terrestres que entran por terra, digamos, en camión, para tamén no Porto de Vilagarcía, e, bueno, en definitiva, eu creo que estamos consolidados despois destes 3-4 últimos anos, e a partir de agora, pues, tratar de ir buscando, pues, novas alternativas, novos tráficos, novas empresas que se instalen no Porto, e que o Porto de Vilagarcía, pues, sexa esa plataforma logística, como digo, que dá servicio, pues, a todas as empresas que hai dende Pontevedra hasta Santiago de Compostela. Esa realmente é a nosa área de influencia, e aí, pues, traballamos con moitas empresas. E, digamos, o ano 23 sería o ano récord de todo históricamente do... Sí, o ano 23 foi o ano récord, e despois o 22 tamén foi moi bo, e despois xa nos metemos no ano 24, que, como digo, baixou un pouco, ainda que hai novos tráficos, e que perdemos por un lado, casi o fomos recuperando por outro lado, sobre todo se sumamos os 80.000 toneladas de peixe que veñen por camión, e a partir de aí, pues, eu creo que estamos estabilizados. Este ano volve a iniciarse o balastro, volve a haber algún tráfico novo, e, bueno, vai haber novos barcos, é dicir, hai un tráfico novo xa con Cuba tamén. En definitiva, eu creo que en canto a eso, esperemos seguir nesta línea de actuación, non? Vai haber unha empresa que xa ten o apoio da Xunta declarada de interés industrial, como é Gubor, que é unha empresa que vai a facer unha inversión aquí en Vilagarcía de máis de 21 millóns de euros, por lo tanto, estamos a falar de unha inversión moi grande, unha inversión multinacional que está a máis de 100 países e que factura 147.000 millóns de euros, e, por lo tanto... O do almacén de betún, non? Almacén de betún e estas almacén de betún, e non só para atender a zona sur, digamos, de Galicia, as empresas fundamentalmente de Pontevedra e Ourense, sino tamén que desde aquí levarían en barco betún, un barco máis pequeno, e betún tamén para outros lados, non? Quer dizer, un proxecto moi importante, moi betún que vai principalmente a estradas, non? Sí, carreteras e a todo isto. Fundamentalmente a estradas. Claro. E, como digo, Producto industrial. Un proxecto moi interesante, moi ambicioso, con inversión moi grande, é dicir, unha empresa multinacional suiza, e esperemos que eso, pues, vaya generando novos tráficos, pero sobre todo o noso darlle servicio ás empresas que están ubicadas aquí no territorio, na zona nosa, non? Aquí, por exemplo, unha das partes máis importantes que temos, a Finsa Foresa, claro. Todo o tableiro se exporta polo Porto de Vilagarcía, antes exportaba o 70%, agora conseguimos que se exporte ao 100% polo Porto de Vilagarcía para outros países, para Holanda, para Francia, para outros países. Pero aparte, para fabricar os tableiros contrachapados... Eso se importa metanol, se importa parafina, claro. E, bueno, despois temos tamén o aluminio, que é outra peza moi importante, debido a que, pues, temos aquí ao lado a capital de Europa, claro, en extrusionado de aluminio. En Padrón, en Caldas, que decir que todo, as grandes empresas de aluminio, non só de Galicia, sino de España, pues están asentadas aquí, por cercanía, pues evidentemente o Porto que máis servicios ya en mellores condicións é o Porto de Vilagarcía, non? E así un pouco nesa línea que vamos a seguir. En canto aos cruceiros, pues tamén estamos aí aumentando cada ano un pouco máis, non é un tema, non é fácil, porque os grandes cruceiros non poden entrar en Vilagarcía, e, polo tanto, estamos indo a un nicho de mercado
que son os cruceiros medianos, cruceiros xa de hasta 800 persoas, e, bueno, pois, no que hai que seguir traballando, estamos indo a feiras, falando cos armadores, en definitiva, traballando para que veña máis xente a Vilagarcía, que ao final deixen cartos en Vilagarcía na comarca. E falarán, e volverán. E volverán. ¿No? E falarán e volverán. Sí, sí. Como é a campaña publicitaria de Patronato Rías Baixas. Pero antes, me gustaría pararme un poquinho máis nestes datos. Quero dicir que baixou un pouquinho 24 sobre 23 a nivel de toneladas de tráfico e de arandelas. De facturación algo menos, en torno a 200.000 euros menos, non foi moito porque as mercancías... menos porcentaxe claro, en cartos, que se moveron, en valor... tiña máis valor, non? Aumentou o contenedor, por lo tanto, ten moito máis valor a mercancía que vai en contenedor ou que entra en contenedor ou que vai en contenedor. Aquí entra plátano fundamentalmente de Canarias e despois se exporta pues, de todo tipo, non? Todo o viño, as conservas agora se está aumentando. Eso é o que principalmente sale polo porto, para que nos entendamos, efectivamente, non? O que sale, que se está exportando máis e agora, pues, ter a conexión con Holanda é moi fundamental. Hai unha nova línea tamén que en Vilagarcía, Santander, Inglaterra, pues tamén cubrimos ese espacio xa. É dicir, bueno, creo que esas alianzas que estamos tendo son moi positivas para abrir novos mercados e poñer, como digo, pues, máis servicios a disposición dos empresarios que son realmente os que van a funcionar no porto, non hai máis. Isto é importar e exportar, as empresas son os que realmente fan funcionar isto. E despois temos unha gran empresa asentada no porto de Vilagarcía, que é Profan, que é posiblemente pues, a empresa de pesca máis importante que temos en Galicia, por suposto, pero en España posiblemente, que aquí na planta de Vilagarcía hai máis de 800 persoas traballando, non? Por lo tanto, é unha planta moi importante que tamén dá traballo a moitísimas familias, claro. Claro. Vamos a ver, para aclarar un pouquiño, digamos que entran polo porto de Vilagarcía principalmente aluminio, mercancías por contenedores, tableiro, aceite, pesca conxelada. Sí. E salen principalmente conservas e viños. Sí, e máis tableiro fundamental, e sale todo o cuarzo, cuarzo que vai para Francia, estamos falando de 130-140.000 toneladas de cuarzo que vai para Francia fundamentalmente, estamos a falar do balastro, que serían outras 160-170.000 toneladas, que ainda que agora está parado, vais a reiniciar con México, vai fundamentalmente, para entenderos, é a pedra que se pon no ferrocarril, non? No AVE. Entonces, bueno, pues en definitiva, hai mercancías que salen tamén, que se están exportando, non? ¿Dónde sale o balastro? ¿Dónde se colle? ¿De Porriño? ¿Zona esa de Porriño? No, este vende a zona de Silleda, e o cuarzo pues, tamén vende, hai tres minas en Galicia, e unha delas pues, tamén está no entorno de Santiago, que normalmente vaixe para Vilagarcía, non? E, señor Tourís, a autoridade ten 100 anos, os mellores anos son os últimos 3-4 anos, non? Partimos do 20-21 para adiante, aí digamos que está, ahora mismo está no teito, é o teito ese da autoridade portuaria a nivel de tráficos, podría ser? Ahora mismo estamos estabilizados aí, que nós sempre decimos chegar a ese entorno de 1,5 millóns e a partir de aí ir medrando pues, pouco a pouco. Como medramos? Pues, abrindo novas líneas, o que se decía antes, a línea Vilagarcía, Santander, Inglaterra, co cual temos Inglaterra que antes non tiñamos, e a zona tamén pues, de Vilagarcía e Rotterdam, que tampouco antes a tiñamos, agora tamén vamos a Tela, e que empezará a funcionar esta primavera, e por aí tamén van a traer aluminio xa en camións e en un tráfico roro que evidentemente é moi importante porque o que se transporta son os remolques dos camións, non? Entón, collos se chegan a Holanda e van directamente a destino, non? E, bueno, vai haber novas, despois vai a Vira do Betón, quer dizer que asentados e a partir de aí empezar a medrar cada ano o que poidamos, non? É un pouco a línea de traballo que hai e para eso contamos con un equipo moi bo de profesionales no Teleportario de Vilagarcía que están traballando moi ben, sempre da man dos consignatarios, que son unha peza fundamental no porto, e dos propios empresarios, non? Eu creo que esa unión se está conseguindo que funcione moi ben entre traballadores do porto, consignatarios e empresarios, e iso fai que as cousas pues, vayan a mellor. Esa comunidade portuaria poña datos estimados, porque, bueno, sempre fluctúan, non? Porque as empresas e os traballadores non é todo fijo, e a economía sempre
Cantas empresas poden haber asentadas dentro do que é digamos que os terrenos da autoridade portuaria? Cantos traballadores poden estar aí operando entre dentro e logo os indirectos que veñen e que salen por empresas de transporte, etc. En todo o Porto, o máis importante son evidentemente os de Profan, que estamos a falar de máis de 800 traballadores, e entre os da autoridade portuaria, o resto de empresas da comunidade portuaria que traballan con signatarios, estibadores, tal, podemos falar de en torno a outros 600, podemos estar falando de en torno a 1.500 traballadores que están todos os días no Porto de Vilagarcía. E despois, claro, o máis os que importante entran e está salen nas empresas. Claro. Estamos a falar antes do aluminio, conseguir máis leixos, e claro, que a empresa de aluminio ten 500, 600 traballadores, 700 traballadores, falo dos que están a Valga e Padrón e Caldas, estamos a falar de 3 ou 4 mil traballadores solo neso. Depois Finsa Foresa, estamos a falar de xente, de moitas familias que se moven a través do Porto, que é o gran desconocido, que a xente fala do Porto e di, bueno, sí, está aí o Porto e tal, pero realmente non saben, ou non se sabe, evidentemente, ou non sabemos vender, ou non sabemos explicar, mellor que vender, o traballo que fai o Porto de Vilagarcía e o servicio que dá, non? Que é o máis importante, o servicio que dá, poñer todas estas cousas que estamos a falar a disposición dos empresarios en algo que se move por céntimos, que aí a economía é importantísima. A economía que se xera dende a autoridade portuaria é importantísima para as empresas que están dentro e para as de fora. De acordo? Porque, por exemplo, levar aluminio dende Vilagarcía a Valga non é o mesmo que leválo dende Pontevedra ou Marín ou dende Vigo, non? Porque claro, os céntimos e os costes da logística cada vez son máis... Que a mercancía normalmente ponse a pé de muelle, non? Como digo, entón o transporte paga o empresario, entón non é o mismo que mo dice ir de Vilagarcía a Valga, que imagínate, un camión pode facer 4 viaxes no día, a un de Coruña a Valga que faría a mitad. Entón, eso, ao final do ano, estamos a falar moitísimas toneladas, moitísimos viaxes, e un valor, claro, poden competir en outras condicións, porque o mundo xa é moi competitivo, é global, e se non estás a precio non vendes. Quer dizer que, por mesmo que sea o produto, por mesmo que o fagas, tens que estar a precio, tens que entrar dentro da línea de exportación e de precios de mercado, senón te quedas fora automáticamente. Bueno, e a nivel de cruceiros, decía vostede, bueno, Vilagarcía, polas características da ría, recibe ou pode recibir cruceiros máis ou menos modestos desde o punto de vista de transporte de turistas ou de pasaxeiros. Hai unha media sobre 8 ou 10 ao ano, non? Sí. Mais ou menos. Pero isto é importante. De onde veñen, quen son os operadores, a que feiras vai o Porto de Vilagarcía a vender os seus, digamos que as súas oportunidades, os seus as súas virtudes, por decirlo algo así. As feiras que hai a nivel nacional en España, pero sobre todo vai ás reunións que hai en Madrid, por exemplo, onde se hai xornadas onde veñen armadores, onde veñen xente de cruceiros de toda España e de fora de España, pois tamén aí nos fixemos unha viaxe fora tamén para catar novos clientes, en Gonzalo Durán estuveramos con outra persona máis en Mallorca, con un grupo de Mallorca para intentar explicar de onde estamos e, bueno, creo que eso vai se vendo, non? Que pasa? Que está moi lento, tiene un traballo de cruceros, pois, a 2, 3 anos viste. Está planificación. Está facendo ahora un traballo dentro de 2 ou 3 anos, non se ve de repente. Os cruceiros medianos, que é un pouco onde nós vamos a actuar fundamentalmente por tema de dragado ou por outros temas, non? Que están no fondo da ría. Teñen tamén as súas ventaxas. Hai xente que ven con poder adquisitivo máis alto, que gasta máis, que consume máis, que van a Santiago, evidentemente, pero tamén van ás bodegas, tamén fan cenas en algo bodegas. Que botan máis tempo en terra, non? Nas paradas, nos portos. E iso hai que sumarlle, pois, prácticamente a un pouco máis da mitad, se hai 800 cruceiristas, pois conta que vai haber en torno a 500 tripulantes que traballan no barco, non? Que tamén baixan a Vilagarcía, tamén gastan en Vilagarcía e consumen en Vilagarcía, que estos realmente están... Incluso poden abastecerse, non? Claro, están todo o día, non? Todo o día fora, quero decir, que chegan pola mañán e marchan pola noite, non? Fundamentalmente. E en pouco no nicho de mercado que nós tamén estamos a traballar e que está, bueno, estamos vendo os resultados, non? E a verdade é que cando ven un barco a Vilagarcía a xente ve que hai ambiente, que hai xente, os propios comerciantes se o din, depois teñen autobuses a súa disposición, ten un tren turístico, teñen, bueno,
Unha serie de... E a importancia do turismo, e estamos na semana onde empeza Fitur, mañán empeza Fitur, que é a feira internacional por excelencia e a máis importante de España e de medio mundo, o segundo das terceiras. O turismo cada vez é máis importante porque o turista que ven aquí tamén vai ás bodegas, tamén vai ás bateas, tamén compra unha conserva, tamén... Están impresionados cando entran na ría, cando entran de Cis para cá, pues que a verdade é que preguntan o que son as bateas, é dicir, están realmente algo distinto, non? O que temos aquí, que a mellor para nós non lle damos tanta importancia, pero para a xente de fora, desde logo, o valora moitísimo, non? E agora, a partir de agora, pues tamén estamos facendo unhas melloras e unhas obras no ramal e vamos a concentrar todos os cruceiros no medio do ramal. Para cando, máis ou menos? Como van esas obras? Cando sería? Hai unhas obras que xa están rematadas a 31 de diciembre e agora hai que colocar unhas defensas que xa están pedidas e, bueno, neste ano pues, quedará, posiblemente xa eu creo que os cruceiros que veñan no otoño pues, xa irán ao ramal. Eso digamos que é máis vistoso, non? Para a xente máis que chega. vistoso están, claro, baixan a 300 metros, xa están no Parque Miguel Hernández, están no centro da cidade. E agora en Ferrazos, pois, que eso non hai que movelos en coche, en autobús, porque non poden andando polo medio dos tráficos que hai, porque pode haber un accidente, pode haber calquer golpe, non? Ese sempre foi o muelle de pasaxeiros, non? Non, de pasaxeiros é outro, pero sempre foi a zona do muelle, non? Sempre foi esa zona, esa zona eu creo que vai quedar moi ben cando este totalmente rematado, onde están tamén as naves da Organización de Parquistas de Carril, da Meixa de Carril, perdón, que era dos parquistas, que teñen unha nave xa totalmente rematada, van a empezar a traballar ali, e outra, pois, xa lle falta a nave social, xa lle falta algo menos, que tamén vai a dar servicio a eses cruceiros. Vamos a firmar un convenio tamén cos parquistas para poder despeñar das instalacións cada vez que veñen cruceiros ou outro tipo de turistas, pois, que se cheguen a... Bueno, toda esa zona do ramal vai a ser digamos que o gran escaparate, a gran fachada e a porta de entrada non só para os turistas que veñen, sino que para os veciños de Vilagarcía e para todos os visitantes, non? Vai levar unha modificación importante. Total, claro. Aí, ao final, aínda que sean terrenos de Porto, están cedidos ao Concello, hai un acordo, hai un convenio aí? Non, cedidos do Porto, teñen con concesión, e, bueno, o Concello tiña a idea de solicitar unha concesión ali, bueno, ao final, pues non sei se o solicitarán ou non, de momento non a solicitaron. O sea, siguen sendo... Teñen que ter un proxecto e todos os terrenos do ramal, pues todos son de propiedade portuaria, non? E despois temos o de pasaxeiros, que falabas antes, que aí temos un proxecto tamén para facer unha estación marítima, que está contratada já a xudicada por parte da Xunta, porque hai que recordar que Vilagarcía é o único concello da ría que non ten porto, non? Porque está en un Carril, que é pesquero, e outro en Vilaxoán, e os outros da ría, por exemplo, os barcos que salen de Vilagarcía e que van hasta Cesures ou hasta Padrón, pois en Vilagarcía non poden parar ou atracan ali, pero de mala maneira, porque non poden hai que baixar por unha escalera de pedra, bueno, aí vai lavar un pantalán, vai haber a estación marítima esta que se está invertindo máis de 1 millón de euros, se vai invertir, onde poida tamén a xente non só subir polo río, sino tamén visitar a illa, visitar a zona das bateas, visitar a zona dos parquistas, bueno, os catamaráns do Grove, pois van a facer esa línea tamén, que creo que vai dar tamén moito servicio aos turistas, como é no Grove, como en Cambados, ou como é noutras zonas, non? Vilanova. Quédanos outra parte, ainda que empezamos a ir mal de tempo, señor Toris, pero quédanos outra parte que é a desembocadura do río do Con. Esa nave que agora non ten actividade, pero que, digamos que está aí na desembocadura do río do Con, eso sigue sendo concesión do Porto. Xa creo que caducou a concesión que tiña... Caducou a concesión, pero ahora, bueno, teñena de momento hasta que se termine o que se vai a facer aí, pues está a disposición dos rapaces de vela e da Federación de Vela, que non tiña, facille falta máis espacio, como están pegadas, pois lle cedemos o uso desa nave. Claro, e aí as decisións dependen sempre, ou en este caso, das decisións técnicas de Augas de Galicia e a ver como se pode facer. Si se derriba a nave, xa se derriba. Si non se derriba a nave, esa nave se pondrá outra vez unha concesión, un concurso e a facer caixa, non? Claro, se fai mellora no río e se determina por parte dos técnicos de que hai que tirar a nave, se tira, pero hasta ahora está demostrado, e os informes técnicos tamén, que a nave non estorba, porque onde está a nave é moito máis ancho, hai o doble de ancho que onde non está a nave, digamos, na mitad da calzada hacia o mar,
ten o doble de ancho que da mitad da calzada hacia o río, non? Entonces, bueno, e realmente onde obstruye é na zona do río, onde é un pouco do río, pero, digamos, onde está o mercado, para entendernos, onde está o mercado ahora de Vilagarcía, non? Sí, e, bueno, non sei se digamos que esas balsas que van a poñer aí de decantación van a solucionar tamén, supoño que sí. Sí, home, o axudan, é dicir, aí pero claro, hai outra en Festega que van a axudar moito, pero sería un proxecto xa moi ambicioso, onde creo que río arriba pois teñen que conseguir unhas 2 hectáreas de terreno para facer unha zona húmeda, controlar os vertidos aos regatos, todos que hai, non só o río do Con, sino todos os regatos que van ao río, que é un proxecto moi ambicioso de moitos cartos, que ten que ver entre o Concello e Xunta de Galicia. Nos, en todo caso, estamos sempre a disposición. Se vai a cabo ese proxecto e se decide que hai que derribar a nave ao momento, derribar a nave, pero antes tanto, pues hai que darlle un uso, e un uso que ahora mismo, como digo, pues está cedida á Federación de Vela, porque eles non tiñan espacio para as embarcacións, fan ali formación, fan de todo, e creo que se está dando uso para os chavales e para a propia Federación de Vela, moi importante. Que outros proxectos nos pode contar? Porque estes dous son importantes. Sí, bueno, ahora estamos con outro que máis de 1,5 millón de euros, que é a rehabilitación do faro de Sálvora, tamén con a axuda de turismo da Xunta de Galicia, de fondos europeos, que tamén había para faros, e vamos aproveitando toda esa rehabilitación. O de Lariño xa se puxo, non? Sí, pero iso é unha empresa privada que o gestiona. Xa, bueno, pero pertenece a... Sí, pertenece a Porto, a Autoridade Portuaria de Vilagarcía. Pero non, estou a falar do de Sálvora, na isla de Sálvora, que claro, a xente agora chega ali, pero non pode entrar no faro. Correcto. Visitan a illa, visitan un pouco do, pero non poden... Entonces, ahora sí, a partir de que este remodelado faro, vai a ser unha zona museística, unha zona de exposición, unha zona para visitar e... Ese proxecto xa foi presentado. Está licitado xa, están traballando ali, que está en marcha son os tres. E despois temos o de ferrocarril, que xa abriron o sobre B, están agora a mesa de contratación co sobre A, van a abrir tamén estes días, para xudicarse unha obra de máis de 1,5 millón de euros de ampliación do ferrocarril dentro dos muelles. Son 3 proxectos, parece que non, pero moi importantes, podemos falar de 1,5 millón, al final son 4 millóns de euros solo en 2 proxectos, máis outros 5 millóns de euros en pequenos proxectos que estamos a facer e a rehabilitar, é dicir, toda esa zona, non? E esperemos que o tren empece a funcionar, en eso estamos traballando tamén, está bastante avanzado, e esperamos que pronto veremos un tren, por lo menos un tren a semana vamos a ter. Bueno, e que outras cousas lle podemos contar á audiencia de cara ao 25? Pois de cara ao 25, xa che digo, seguir nesa línea de traballo, que eu sempre son un home de ter os pernas no chan, ir pouco a pouco, conseguir o que temos conseguido, mantelo, non perdelo, e a partir de aí, pois con todos estes proxectos, ir ampliando. As relacións, como están sendo as relacións co Concello de Vilagarcía? Ben, as relacións co Concello nunca tuvemos ningún problema, de feito o Centro de Saúde que está ahora xa xudicado e contratado, que van a empezar tamén en unha parcela que era da Autoridade Portuaria que lle vendemos ao propio Concello, e despois tamén, pois, na zona do Ramal, outra parcela tamén que é onde presentaron un proxecto que va a facer unha pradera, piscina, ou que sea. Non sei o que sea, non? Pois foron as dúas cousas que chegamos a acordos e chegamos a acordos en todo, é dicir, vamos ao que é un mantemento, eso van a levar a cabo tamén o propio Concello das partes que están abertas á cidade e de integración porto-cidade e non hai ningún problema en ese sentido, a colaboración é perfecta. Pois lle agradecemos moito que haya estado connosco no día de hoxe, contándonos todas estas cousas, que esos proxectos salgan pronto e ben para adiante, e hasta unha vindeira ocasión, moi boas noites e moitas gracias. Pois moitas gracias e boas noites. Nos vamos a publicidade. Da man dos copatrocinadora recibimos a Carmela Alfonso, portavoz do BNG no Concello de Vilanova de Arousa, non o perdan. Analizamos a situación deste Concello desde o seu punto de vista, claro. Hasta ahora mismo.